Estamos no concello da Gudiña, que entrou hoxe no nivel máis baixo de restricións. Reábrese a hostelería unha semana máis tarde que na maioría dos concellos da provincia. O Goberno autonómico prometera un maior control por parte das forzas de seguridade. Tanto é así que hoxe un dos primeiros visitantes que tivo a cervexería Arrella foron dos axentes da Garda Civil, que supervisaron que se cumpriran as medidas sanitarias e de aforo. Os empregados e empregadas deste sector reinician a actividade no municipio con menos ilusión que anteriores veces. Manteñen as súas expectativas baixas pois tras moito repetir, os antecedentes e as previsións non son nada boas para eles. Eu considero que deberían empezar a controlar un pouco onde están os contagios, porque sempre se nos señala a hostelería como o foco de contagio. No tempo que estuvemos aquí abertos, eu vin que todo o mundo respetaba as normas, tanto clientes como hosteleros. Creo que non. Creo que tan pronto veña a Semana Santa que volveremos a estar na mesma. Se deixan mover xente, todo, aunque aquí non hai problema en temas de desinfección e non se deron casos en hostelería, non é normal. Pero claro, que se deixan mover xente, pode que estemos outra vez cerrados. Os aforos contrólanse desta vez colocando todas as mesas para que os controis policiais saiban con exactitude que porcentaxe de aforo está ocupado en cada momento. O código QR que pretende controlar as visitas aos establecementos tamén xera dúbidas e desconfianza, pois non creen que a xente queira dar datos ou incluso poida que non saiban empregalo. Home, útil sí, ahora que se utilice xa é outra cousa. Hai xente que é moi reacia a deixar os datos deles. Eu esta mañá de momento me parece que ainda non houve naide que o fixese. Útil sí pode ser, porque tens outra forma de controlar que se hai un caso, saben concretamente quen estuvo aquí. Eu xa teño os carteles postos e ainda non, bueno, ten que se acostumbrar, ainda non está acostumbrado a eles, naide o pediu, e eu penso que é unha forma de controlar normais. Xa estamos pouco, ainda que nos controlan máis, pero non lle vexo xeito. Eles o inventan, será bo. Eu de momento non sei se vai ser útil ou como vai ser. Eu que sei é que vai haber xente que non lle parezca ben, e da mesma maneira que existe a protección de datos, nós non somos, considero que non somos naide para pedir un DNI para tomar un simple café, porque se xa a xente lle costa vir á hostelería por o aforo que temos e todo, sin encima lle temos que tomar os datos, non me parece políticamente correcto. Ao longo da mañá coñecíase a noticia que volve a ser o gran medo da hostalería. Os veciños da Mezquita entran no nivel máis alto de restriccións co consecuente peche, de novo, deste sector, debido aos casos que apareceron no último cribado.